pan de cea fai no único os seus ingredientes, a masa nai, o trigo daqui do país e as 6 horas de elaboración que leva cada fornada. Sigue conquistando corazóns a xente que o proba, porque hai moitos pans de Galicia que todos están ricos, pero o pan de cea é moi diferente. Polos ingredientes que leva e a forma na que se fai, dura 3 ou 4 días perfectamente e en perfectas condicións. El reconocimiento bien. Yo la panadería ya hace 25 años que la dejé, pero cocí 25 años y más con mis padres. O pan de cea, traballarlo con moito cariño. Ter bo produto, terlle moito cariño e facer o mellor que se entende. Todo o mundo sabemos que o mellor pan de España é o pan galego, pero sin dúbida ninguna dentro desa liga tan importante onde ocupamos unha posición tan importante, o mellor ou dos mellores pan de Galicia é o de Cea, así que o de Cea digamos que estamos na Champions dos pans, non? Nos vir a cea pois é moi importante porque, aparte de ser non nada aquí, sino nada en Verín, pero bueno, afincada aquí, pois é moi importante amosar o que facemos e sobre todo nesta festa do pan, que a ver, é a base, non, da alimentación. Así que sí, para nós estar en cea un ano máis, damos as grazas, bueno, pois a todo o Concello por invitarnos a participar. Colaboración co Concello de Cea e a denominación de orixen Pan de Cea, os potiños fixemos unha colección de fotografías, unha exposición que está ahora mismo aquí no multifuncional e tamén un libro de fotos que non é exactamente igual á exposición porque no libro van os panadeiros actuales e van tamén as xeneracións anteriores. Un ano máis en Cea, acompañando ao querido Valladares. Como il dixo, non é o mellor pan de Galicia, é o mellor pan do mundo. Unha satisfacción estar aquí, convidado por el, facendo provincia. A Ourense somos 92 concellos, pero hai uns que están máis pertiño, máis especiales, aos que nunca podemos faltar. Grazas ao alcalde de Valladares por convidarnos e digo a todo o mundo que se chega a Cea a probar o mellor pan do mundo, como el dice, a probar un bo pulpo e a degustar o noso viño do Ribeiro, que tamén é o mellor do mundo. Levamos moitos anos vindo aquí e estamos estupendamente. Conocemos aquí unha persona que foi o presidente moitos anos, Carlos, e sempre se porta moi ben, cando lle pedimos que nos busque un sitio, é unha maravilla, cos compañeiros estes xa repetimos tamén outra vez, é unha maravilla de festa. A pesar da calor non hai que faltar. Bueno, pois mira, se non fixera calor iba a ser frío. Entonces, como non vamos poñernos de acordo, que faga o que queira. Eso, que faga o que queira e a disfrutar. Que haxa pulpo, bo ambiente e armonía. E sobre todo, pan de cea. Bueno, home, eso xa é o primeiro. Eso xa é o primeiro. Nós vamos levar agora un coche cheo para lá, para o Grove. Que somos do Grove. A repartir no Grove. A repartir no Grove, para a festa do marisco xa. Que me paré aquí con el abanico, que non funciona, pero bueno, nos quedamos con Monse, que es una asidua a la fiesta del pan de cea. ¿Cuántos años llevas aquí en el pan de cea? Pues mira, levo presentando 31 anos. 31 anos. Hai 31 anos, un montón. Bueno,
levo visto pasar por aquí moitas xeracións, ademais o tema da banda de gaitas de Cea que ahora se recuperou precisamente hai 2 anos, me pareceu extraordinario porque foi unha banda que en 1988 foi a máis laureada que había, participaban certámenes nacionais e internacionais increíbles, e me dá moita ilusión ver agora a banda de gaitas infantil de Cea que empeza a concursar e que ademais os veteráns daquel momento empezaron a recuperar. Con Valladares, o alcalde, eterno alcalde do Pan de Cea, bueno, viñen aquí e ademais viñen embarazada da miña primeira filla, do segundo fillo, e sigo aquí comendo pan de Cea e as delicias que me brinda este lugar. 31 anos. Somos unha peña que temos casi 40 anos de historia. Levamos, nos fundamentalmente somos unha peña gastronómica. Reunímonos 4 ou 5 veces ao ano, dependen de 4 ou 5 veces ao ano. Facemos comidas, pois estamos, por exemplo, nos magostos, nos carnavales, na festa do Pan de Cea, na festa da Saleta. Viva el Pan de Cea! ¡Y la Peña Molete! Siempre, todos los años vengo. Bueno, ¿qué supone para ti entonces venir a la fiesta del Pan de Cea? Muchas cosas. Una de ellas es el dar a conocer Galicia y los productos de Galicia, que es importante. Cuanto más sepa, además es un pan que tú lo comiste, ¿no? Pues ya está. A mí no me tiene que convencer de nada, pero bueno, convenza a quien vaya por ahí, quien pueda ver este programa, ¿qué le dice del Pan de Cea? Que vengan a la fiesta y que coman el Pan de Cea donde sea, porque es el mejor pan del mundo. Si fuéramos andaluces diríamos que veñan ao Pan de Cea donde sea. Efectivamente, sí. Y que le pongan tomate de eso o lo que quieran ellos, pero bien, siempre pero con pan de Cea. Bueno, vivo Pan de Cea, o pulpo, a carne ao caldeiro, bueno, o calor xa está sobrevalorado, verdad? Bueno, o calor hai que obviarlo agora mesmo. Tanto piden todo o inverno, eu diría a xente agora, que pasa agora? Agora que hai calor. Pero bueno, falamos do importante, do Pan de Cea. Ven moitas veces por aquí, por o Pan de Cea? Sí, a festa sí. esta? Eu son de aquí. Ah, bueno, un asiduo entón, non? Un asiduo, un namorado da comarca, o sea, tanto Cea, Carballiño, Piñor, esta zona. Bueno, o valor que lle dá o Pan de Cea a esta zona é increíble, non? Pero máis alá das fronteiras, das nosas fronteiras. Sí, pois podemos contar co orgullo de ter un pan con indicación xeográfica protexida, que non hai moitos en España. Xa vamos tirar non só do noso país, de Galicia, sino a territorio nacional. E é un orgullo. E que este así de rico tampouco. Está moi bo. Por eso que este así de rico. Desayunar unha tostadiña de pan de Cea con un xamonciño, un tomatiño e un aceite de oliva virgen extra que veña do sur, eso tamén hai que reconocelo, é unha maravilla. Pues llevamos, sí, unos 6-7 años viniendo. ¿Y qué le parece? A pesar del calor, olvídese del calor, ¿qué le parece? Es una fiesta muy bonita. Sí. ¿Y el producto, el Pan de Cea, qué supone para usted? Pan de Cea, nosotros lo consumimos a diario, muy buen pan. Muy buen pan. Como este pan no hay otro, ¿no? No, la verdad que no. Bueno, aunque ahora sí podemos presumir de pan, como el Pan de Cea, no. El Pan de Cea no hay. ¿Qué viene con la familia? ¿Viene a divertirse en la jornada de hoy? Bueno, vengo con mi marido y con unos amigos. Bueno. Estrea a cargo con esta festa do Pan de Cea. A verdade que este ano, bueno, xa desde o outubro estrenei cargo, aquí vedes o que hai, que este é un espectáculo, bueno, a xente que acude aquí en masa, cada ano mellor, e bueno, espero que en vindeiros anos que haxa máis xente acudindo á festa do pan. Bueno, e que lle parece a festa para promocionar o Pan de Cea? Bueno, a verdade que este ano foi espectacular, este ano foi un ano increíble, tuvemos o sábado pasado a Ruta dos Fornos, bueno, o sábado anterior a Ruta dos Fornos, foi un exitazo rotundo, había sobre 1.300 personas aquí no sábado, e hoxe, claro, non vedes aquí o que hai, cada vez vai a máis, e, bueno, espero que po ano que sea máis e mellor. Vale, para rematar, que futuro lle agarda o Pan de Cea, ou espera que lle agarde o Pan de Cea? Bueno, no futuro, os que estamos os 12 panadeiros, temos que tirar polo pan día a día, e, bueno, dentro de anos veremos o que o problema que temos agora é
o tema o relevo xeracional, que é o problemático que hai, pero bueno, os que estamos ahora somos 12 panadeiros e imos tirar por isto hasta que nos dea máis. Bueno, é un dos premiados este ano do Pan de Cea é vostede. Que supón para vostede este premio, esta distinción? Pois chegar á edade que mo poder andar. Eu xa levo 14 anos sin traballar. 14 anos sin traballar e agora... Agora que chodían, pois, dache gusto. Si, gusta, non? Que se vaxa recompensado todo a trayectoria. Menos que se acorden dun. Nós fomos os que fundamos a organización do Pan de Cea, o sea que antes pois éramos panadeiros, pero cada un traballaba nos fornos de antes. E pois cando viñamos nós, montouse a Asociación de Panadeiros, que agora estamos na Comunidade Europea. E como ve o cambio do Pan de Cea? Cambiou moito o Pan de Cea desde antes ata agora? A xente di que sí, pero o pan sigue sendo bo. O pan sigue sendo o mesmo na forma e na forma de facerse, non? Pero a efectos de que sexa recoñecido no mundo adiante, cambiou moito, non? Ahora moito máis. Iso é un orgullo para vostede, non? Claro, claro. Que pasa que hai quen dice que o pan que non é como de antes. Que antes había moita máis fame. E nós na casa, miña nai cocía, e cando se comía o pan era por unha festa. Durante os días da semana comías un pan que se facía co farelo, o sea que se pineiraba o salvado, e do que quedaba era do que se facía o pan. Cando comías unha peza de pan trigo, pois entonces parecíache que sabía moito mellor, pero ahora sabe ben tamén. É un ano máis e estou contento de seguir polo menos e tratar de promocionar cada día máis, a pesar de que o pan xa está bastante promocionado, pero bueno, é importante recordar a xente que aquí en Cea elaboramos o mellor pan do mundo. A evolución en todos estes anos da promoción do Pan de Cea é increíble, non? Notase moito nestes anos. Si, notase moito, o que pasa que aquí temos un problema. Hai máis demanda que se pode producir, entonces, bueno, a produción é a que é, porque elaborar unha fornada de Pan de Cea leva polo menos 7 horas. Son 60 ou 70 pezas de pan, ou pollas, como lle chamamos nos aquí. Entonces, bueno, hai que fer de acordo co que o reglamento e o tempo che dá, e nada máis.